A dorna xeiteira vilanovesa Rabandeira gozará dunha segunda vida. Esta embarcación tradicional galega é un dos poucos barcos deste tipo, xa que na actualidade tan só se conservan menos de 10. A Rabandeira regresou ao mar grazas ao traballo da Asociación de Embarcacións Tradicionais a Torre de Cambados. Bueno, esta embarcación é unha dorna xeiteira, son moi poucas as que quedan en Galicia, menos dunha decena. Por sorte, collémola xusto antes de que se perdera, estuvo un tempiño abandonada en Vilanova. Unha asociación donou-na a nos, a Asociación A Torre, estuvemos recuperando durante o longo deste ano. O barco foi creado en 2001 en Ribeira por Domingo Ayaso, para ser trasladado a Vilanova, onde viviu os seus maiores anos de gloria, pero finalmente caeu no esquecemento ata que a Asociación A Torre o rescatou para arranxar todos os seus danos. Sobre todo o casco, o saneamento do que da propia madeira estaba moi moi mal estado, igual se pasara un ano máis xa non tiñamos dorna xeiteira. A verdad que tamén coa axuda da Deputación podemos digamos, recuperar esta embarcación e todo o investimento que tuvo en ela. A dorna xeiteira diferenciase pola súa estrutura e o seu tamaño. Está un poquinho máis grande das que hai. O que é o característico destas dornas é a forma de construción en tingladillo. Vai unha tabla encima de outra, digamos, superposta. A pesar de que o barco xa foi botado ao mar, aínda quedan algúns axustes para que poida navegar. Todo este ano que estuvo fora, as tabuas, digamos, separan un pouquiño. O que temos agora que unhas semanas, pois que esperar que inche a madeira, para terlo en flote, e de logo xa meterlle pau e vele a navegar. Agora, a Rabandeira será utilizada pola asociación para continuar poñendo en valor as embarcacións tradicionais. Sobre todo, vamos a intentar facer escolas cos nenos ou tamén cos adultos, facer tamén participar nos encontros, ir a regatas, facer tamén saídas cos socios, intentar que o número creza. A Rabandeira estará os próximos días no Peirao de Santo Tomé e posteriormente será trasladada ao Porto de Cambados. Os interesados en coñecer esta embarcación ou en navegar nela poden poñarse en contacto coa propia asociación A Torre de Cambados.